Este venres ás 7 da tarde terá lugar a reapertura das instalacións do Museo do Mar. Segundo informaron dende o Concello, esta era unha das súas prioridades nada máis acceder á alcaldía. Un dos principais obxectivos que tiña o actual goberno de Noia era a apertura do Museo do Mar. Estos 3 meses estuvemos traballando a fondo para ofrecer un novo modelo de museo. Vese materializado na presentación que vai a ter lugar este día 5 de decembro ás 7 da tarde. Atopámonos un Museo do Mar no mes de agosto totalmente inutilizado, pechado a cal e canto, cunha situación, digamos, dos aparatos tecnolóxicos sen funcionamento ningún. Pouco a pouco vaise ir implementando estes aparatos tecnolóxicos que costaron máis de 100.000 euros hai escasamente 4 anos, e vanse ir poñendo en uso ao longo do vindeira anualidade. Dende o Concello agradeceron tamén o papel da Asociación Mar de Noia, que coa súa colaboración permitiu poder reabrir este espazo. É un modelo de xestión onde a Asociación Mar de Noia xoga un papel fundamental como promotora deste Museo do Mar e tamén como unha parte importantísima dentro do seu modelo de xestión. Xa de cara á vindeira semana, o museo abrirá as súas portas os días 11, 12 e 13, dirixido a escolares, continuando xa no Nadal cunha programación especial. Vamos a abrilo 11, 12 e 13 e a próxima semana, a semana seguinte a esta, que 11, 12 e 13, vai estar aberta para os colexios. Navidad temos unha programación específica e logo queda aberto para sempre. A partir de xaneiro, o centro abrirá 2 días á semana. A intención do Concello pasa por poder recuperar tamén as visitas guiadas de grupos ao espazo, para o que abrirán unha canle de comunicación e poder solicitalas a través da web municipal.